Luns de incidencias no Barbanza, bombeiros de Ribeira e Boiro rescataron a unha persoa que quedou atrapada baixo un tractor na Pobra. A tarde do luns desenvolveuse con dúas incidencias destacadas na comarca. O Parque de Bombeiros de Ribeira recibiu unha alerta do 112 arredor das 7:30 da tarde informando de que había un home atrapado debaixo dun tractor na Pobra do Caramiñal. Na parroquia de Posmarcos, aquí na Pobra do Caramiñal, nos diriximos ali de inmediato. A indicación que nos dixeron era que era unha pista paralela á autovía, unha pista forestal agrícola paralela á autovía, sobre a altura do quilómetro 28-29 aproximadamente, dali da Pobra, pois efectivamente vimos que había un tractor e había xente, que estaba esperando xa polos medios, non? Paramos o noso propio vehículo na autovía, sobrepasamos o que é a rede e xa estaba o tractor ali. Entón xa o primeiro que fixemos pois foi as manobras de estabilización do vehículo e posterior evacuación do ferido, que, por sorte, pois estaba consciente e aparentemente pois non revestía gravidade as lesións que tiña. Unha vez que os bombeiros liberaron o home, foi evacuado ao Hospital da Barbanza. É unha persoa aproximadamente duns 60 anos, unha cousa así, estaba atrapado, como dixen antes, co tractor volcado pola parte aproximadamente do asiento do tractor, pero cando chegamos esta persoa falou con nós, estaba consciente e nada, como dixen, para evitar males maiores, pois estabilizamos ben o vehículo e posteriormente pois extraemos ao ferido. Como dixen antes, pois aparentemente sin revestir lesións graves. No operativo tamén interviron os bombeiros de Boiro, o 061, a Policía Local da Pobra, a Garda Civil e Protección Civil. Unhas horas antes, sobre as 2:15 da tarde de onte, os bombeiros do Parque de Boiro actuaron tamén nun accidente rexistrado en Espiñeira. Dun accidente entre dous vehículos na salida de Espiñeira, aquí xusto no polígono, na subida á autovía. Cando chegamos estaba sendo, dous coches implicados, un accidente frontolateral, xa estaba sendo atendidos polo 061, polo Servicio Municipal de Protección Civil de Boiro, máis para a Policía Local. Colaboramos no traslado para a ambulancia dun dos feridos que foi trasladado ao hospital do Barbanza e posteriormente tivemos que limpar a estrada. Unha tarefa que nos levou sobre 40 minutos, xa che digo, en colaboración con Policía Local de Boiro, Servicio Municipal e Bombeiros de Boiro. Foi un choque frontolateral no cruce da costa de Espiñeira que dá acceso a Boiro de Arriba ou a estrada de Boiro-Noia. Unha persoa que iba ferida leve en principio ao hospital do Barbanza polo 061. Os servizos de emerxencias e os corpos de seguridade piden extremar as precaucións ao volante para previr accidentes.